Os parques naturais son os recunchos máis puros da nosa terra. Eses lugares onde o verde se estende ata o horizonte e os ríos e o mar murmuran segredos ancestrais. Os parques naturais son espazos de vida, territorios onde a esencia do medio aínda se mantén intacta. Os parques naturais son santuarios da natureza, ecosistemas singulares que se converten en gardiáns enxebres das tradicións. Nos seus sendeiros, entre bosques frondosos, ríos cristalinos ou os pés de mares infinitos, atopamos recunchos idílicos que nos devolven a armonía do mundo primitivo. Así, percorrer un parque natural convértese nunha experiencia única, onde cada paso é un encontro coa verdadeira esencia da vida. Pero isto non é todo. Os parques naturais son tamén un compromiso co futuro, unha mostra de amor e respecto pola nosa terra e as súas xentes, as pasadas, as presentes e as futuras. Protexendo o territorio, intentamos protexer o legado que deixamos ás xeracións vindeiras, convertendo os parques naturais en fortalezas vivas contra o esquecemento e a destrución da memoria. E si, para nós, como eumeses que somos, como avilanchos de pro, sen desmerecer a ningún outro dos fabulosos parques naturais que hai na nosa terra, o noso favorito é o Parque Natural das Fragas do Eume. Sobre os motivos, dicirvos que poderíamos soltarvos un montón de datos técnicos que podedes atopar en calquera lugar de internet. Porén, decidimos facelo a nosa maneira, porque os eumeses temos alma de poetas. As fragas do Eume gústannos porque son un murmurio verde, un recuncho onde o vento xoga, onde o río canta e o bosque durme baixo o sol e a chuvia que todo o rega. Porque son un espazo onde terra, auga e ceo fúndense nunha fértil aperta que dá lugar á vida. Onde as montañas contan historias antigas, case esquecidas polos humanos, e os carreiros de luz e misterio xeran soños dun mundo mellor que voan ceibes. Por último, quédanos respostar á pregunta de como podemos axudar a súa conservación. Pensamos que é imprescindible protexer a súa esencia e a súa personalidade, evitando a colonización de eucaliptos. Isto dá lugar a unha perda na súa biodiversidade, facendo que deixen de ser un lugar especial para converterse en espazos sen interés nin encanto algún.